E o de Lola da Costa, Lola Hilos en Instagram, e o Landra. Landra é esta maravillosidade que ten forma de flecha. Empezase pola punta e vas aumentando igual nos dous lados hasta que chega un punto que dun lado aumentas pero do outro diminúes, e aquí empezas a diminuir e ao final quedache unha punta, unha forma triangular moi curiosa. Eso. E é unha preciosidade que combina dous tipos de fío, un grosor leis que sería un moer moi finiño e ao fin creen que sería pois, o dobre do moer, máis ou menos. Moi bonito, moi entretido. Desfacer erros en encaixe, en moer, é unha dor de cabeza, porque ao final isto ten pelitos que se enganchan uns con outros, pero é un tecido moi entretido e que queda moi ben.